Adega e PDRA presentan un contencioso administrativo contra a concesión de auga para Altri. O sindicato CIGA súmase presentando un recurso nesta liña. O Gato Negro de Carril foi o lugar escollido para anunciar o inicio de novas accións legais contra Altri. A Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, ADEGA, e a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, PDRA, únense unha vez máis por medio dun contencioso administrativo contra a denegación do recurso de alzada que pedía o arquivo do expediente de solicitude de concesión de augas de Altri. Segundo as organizacións, transcorreu o prazo máximo legal sen que a Xunta o resolvera. A Xunta que non pasa nada porque non se resolva, porque ninguna concesionaria pide a Xunta que arquive o expediente o que quere que resolva, ainda que sexa máis palada de 18 meses. Agora, que pasa cando hai outra segunda interesada ou terceira parte que o que pide é que a Xunta adique esa auga, é dicir, que non a toque, que adique a usos ambientais e a usos de abastecemento que son os que teñen hoxe, que se descoloca completamente a administración, porque nós non queremos a auga para facer outra pasteira, nin para utilizala, para outro uso que non sexa o que está legalmente recoñecido como prioritario polo plan hidrolóxico. Polo que agardan que a decisión do goberno galego sexa desfavorable para Altri, xa que sinalan que debe de priorizar o uso público da auga. Somos as persoas que bebemos a auga que, como consecuencia do vertido de Altri, vai a disminuir a súa calidade sanitaria. Por tanto, ese foi o motivo fundamental de explicitar aquí, con esta presencia, ese uso público da auga que nós facemos, fronte ao uso privativo e claramente desigual de Altri. Este contencioso administrativo súmase a sentenza que a CIGA conseguiu do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, anulando o decreto 102/2023. Garantiza os procedimentos de avaliación ambiental e que ademais pon en evidencia as mentiras de Rueda. Rueda apela que son os técnicos os que decidirán se isto ten que ser unha realidade, pero, como vedes, os propios técnicos xa se encargou o goberno da Xunta e conseguimos nós que o Superior de Galiza desmantelara o intento de privatizar e de buscar que empresas privadas actúen ao ditado de criterios e de decisións políticas tan brutales como as que quere acometer o Partido Popular. ADEGA, PDRA, CIGA e numerosos colectivos e particulares solicitaron en febreiro á Dirección de Augas de Galicia que declarara de caducidade do procedemento, sen recibir resposta, pasados 3 meses, polo que a petición foi desestimada. As entidades recorreron en alzada a desestimación e desta volta, o 1 de agosto pasado, tiveron resposta. Augas de Galicia desestimou os recursos, xa que o transcurso do prazo para resolver unha concesión implica poder considerala desestimada, pero non determina o arquivo do expediente. Isto significa que Augas de Galicia aínda podería resolver fora do prazo máximo e autorizar o caudal solicitado por Altri. As 3 asociacións consideran que a demora causa inseguridade xurídica e un prexuízo para o interese público.